As confrarías da Ría de Arousa seguen alzando a voz ante unha situación crítica. Hoxe é a da illa que alerta da elevada mortaldade do marisco, como se mostra nestas grabacións feitas polos mergulladores insulares. Nunha inspección a comezos desta semana retiraron uns 240 kilos de navallas e ameixas mortas. Ahora mesmo acabamos de ter unha reunión cos buzos de recursos específicos que foron os primeiros que deron a alerta do marisco que había morto nas nosas autorizacións o lunes. Sacouse sobre 240 kilos de navalla e ameixa e a situación non pinta nada ben nas nosas autorizacións. Supoño que isto é extensible ás outras cofradías, máis as que están no interior da ría. Cando non nos está afectando aquí, que estamos no medio da ría, xa non quero pensar os que están cara adentro. O patrón avanza que antes de que remate a semana valorarán a situación doutros bancos os que aínda non accederon por mor do mal tempo que lles impide ir ao mar. As malas condicións meteorolóxicas son precisamente o motivo desta situación pola baixa salinidade da auga. O nivel estaba en 5, cando o normal é de 30 a 35, se está a un nivel 5 ou 0, eso, pois, bivalvos non é nada bo, é dicir, os bivalvos viven na agua salada, non na agua dulce. Entón, o que está matando é a cantidad de agua dulce que temos. Non sei a altura de agua dulce que hai, pero a mellor pode estar entre 1 metro e 2 metros de agua dulce, co tal que leva chovido nestes últimos 3 meses. E a cousa de Irreal non pinta ben. No Pósito abren a porta a tomar medidas como solicitar un cese de actividade por forza maior. Unha delas iría collerse un cese de actividade peche por forza maior. Pero, bueno, isto ainda hai que consultar coa administración, que tamén supoño que os biólogos de zona, cando teñan tempo, mostrarán as zonas, porque, claro, falar agora da situación real de todo é complicado, cando semana a semana é cambiante, non? Porque nós nunha semana para outra non tiñamos nada e de repente vemos que isto se nos vai das mans, é dicir, é terrorífico, non? Supoño que a volta dun mes ou 2 meses máis hacia adiante, supoño que a cousa empeorará. Isto non ten trazas de mellorar. O igual que en Vilanova, non descartan medidas máis drásticas que afecten á confraría en función de como evolucione a crise de mortaldade. Basicamente, a confraría de illa é moi parecida a de Vilanova. Vivimos prácticamente do marisqueo e de crustáceos. Se non vendemos marisco nin crustáceos, é insostenible a confraría. As medidas que hai que tomar xa se verán máis para adiante en función de como vaya a situación dos bancos ou se sigue traballando ou se para. Eso, ahora mismo valoralo vai ser bastante complicado, dicir se vai haber despidos ou non. O patrón calcula un ciclo mínimo de 3 anos para poder rexenerar todos os bancos marisqueiros que a auga doce está a levar por diante.